Primeiro, queremos agradecer sobre todo a labor destas profesionais e dos profesionais que están levando a cabo unha tarefa encomiable, porque é verdade que o que nos están transmitindo, como digo, é moi preocupante. Están falando dunha destrucción total da sanidade pública, polo tanto, eu creo que eso hai que, como partido político, poñelo en valor e, sobre todo, chamarlle as cousas polo seu nome. E isto é o que está facendo a administración do Partido Popular. O Partido Popular está destruindo a sanidade pública. Vemos como faltan profesionais, faltan médicos, faltan, como eles nos transmitían, en definitiva, accións que garanticen que os ciudadanos teñan un servicio de calidade. Por que ocorre isto? Porque a administración realmente está facendo realmente mal, e a administración non é outra que o goberno do Partido Popular. Isto non vai de que as sanitarias, os sanitarios, os médicos levanten a sanidade, que só fan día a día, senón vai de que o Partido Popular non poña máis paus nas rodas e non destruya o que eles boamente siguen sostendo. Pero, dende logo, os socialistas, e as socialistas con Xosé Ramón Gómez Besteiro á fronte, temos moi claro unha cousa, e hai unha fundamental: os recursos os ciudadanos nos van a entender. Se o Partido Popular este ano leva orzamentado nos seus orzamentos da propia Xunta menos cartos dos que sube a vida, menos que o IPC, é imposible que os servicios públicos funcionen. Se ti orzamentas menos cartos dos que fan falta, nada vai a funcionar. O único que vai a pasar é que a xente, porque ao final é o que intentan conquerir, é que a xente acabe índose a unha consulta privada.